Plantes esa posibilidad de crear un coloquio o charla sobre la potencialidad de la potencialidad de revolucionaria de la mocidad. Invitamos a los sindicatos a que acudieran para aportar a su visión. Aquí tenemos un representante de la CGT, de la CIGA, de la CNT, de la CUT y de UGT. A continuación, primero, cada uno expone su visión sobre este tema durante un periodo de 10 minutos. Luego habría un turno de preguntas en la que pretendemos crear un debate fluido entre todos. Bueno, si semáis que vais empezando, va a ir por orden de alfabética, comienza la CGT, luego CIGA, luego CNT, luego CUT y luego UGT. Bueno, semáis que empezamos, ¿no? Bueno, en primer lugar, bueno, son Silvia, vengo a hablar en nombre de CIGA. Agradecer o convite, para nos é unha oportunidade de poder estar aquí e tamén decirvos que non dubidedes en contar con nos para outras ocasións ou para todo aquilo que consideredes oportuno. Nos non analizamos a mocidade como un segmento estanco ou apartado da sociedade, senón que analizamos a mocidade como parte integrante desa sociedade, é dicir, a mocidade non é un segmento, é unha parte dun todo, e como iso hai que integrala. E igual de factor revolucionario é a mocidade, como é a xente que está xubilada ou calquera tipo de persoa, non? O factor revolucionario non é unha cuestión de idade, sino que é unha cuestión de clase. A revolución que a ten que facer e protagonizar é a clase traballadora, porque senón non existe tal. Non é revolución se non está protagonizada por esa clase traballadora, e nos analizamos a mocidade como esa, como parte integrante da clase traballadora, porque vos non sodes os fillos e fillas de directores de bancos, de directores de sucursais, non sodes fillos e fillas de Emilio Botín, de Amancio Ortega, de Radomir Andic, de Florentino Pérez, sodes fillos e fillas de traballadores e traballadoras, e polo tanto vos tamén sodes clase traballadora. Dixo un día o Che Guevara que ser novo e non ser revolucionario é contradictorio, e nesa mesma liña se pode decir que hai xente nova envellecida e que hai vellos novos, porque a mocidade non é só unha cuestión de idade, sino é un factor mental de como enfrontarte a realidade. Os novos que son vellos son aqueles que non se cuestionan o mundo no que viven, son aqueles que non se preguntan por qué nunha sociedade onde sobran alimentos, nun mundo onde sobran alimentos, hai xente que pasa fame. Son aqueles que non se preguntan por que, existindo milleiros de vivendas vacías, hai xente que non ten unha casa onde vivir. Son aqueles que non se preguntan por que temos que soportar contratos de merda e condicións laborais de merda cando hai, se xenera riqueza suficiente para que todos vivamos e todas vivamos cunhas condicións de vida definidas. Eses son os novos vellos. Os estamos aquí falando ante un peche estudantil para reivindicar que se manteñan dereitos que xa foron conquistados. Cire, o dereito ao ensino público, a universalidade do ensino público, non foi un regalo, foi unha conquista da clase traballadora que se partiu a cara na rúa para que os seus fillos e fillas puderan ir á universidade, para conquistar un futuro mellor que o que eles padecían. Porque tamén vos vou dicir unha cousa, sin educación non hai revolución, sin coñecemento non hai revolución. A sociedade que non é consciente do mundo no que vive non loita por transformala nin por cambiala, porque non a cuestiona. E para revolucionarte contra algo, o primeiro paso é cuestionalo. E para iso hai que ter o coñecemento. Non é exclusivo destas aulas, é o coñecemento. Se pode adquirir de outras formas. Pero esta é unha forma de garantizarlo para todo o mundo, con independencia da súa situación ou da súa condición económica. E iso é o que está sendo brutalmente atacado coa última, que non será derradeira, pero sí a última, reforma do sistema universitario e do sistema das taxas. O que se pretende é expulsar a clase traballadora do sistema universitario e que volva a ser estas aulas privilexio dos ricos, para que os ricos sigan sendo ricos e os pobres sigan sendo pobres. Porque non hai nada máis que contar, ese é o seu único objetivo.
quitarnos dereitos a nós para que outros manteñan os seus privilexios. E dá igual a idade que teña cada quen. Todo o mundo é atacado, porque un ataque que se basea na condición de clase. Aquí hai unha élite privilexiada que sempre viviu moi ben e quere seguir vivindo moi ben. E para iso hai que sacrificar o resto, que a inmensa maioría da poboación. Pero se a inmensa maioría da poboación non se cuestiona se iso é xusto ou non, e non se organiza, a minoría organizada vence. Porque teñen moitos máis medios que a nós. Pero nós temos algo que eles non teñen. Somos máis e temos razón. Cal é o seguinte paso? Organizarse para transformar ese mundo no que vivimos nun lugar mellor. Non posible, é dicir, non é outro mundo posible, outro mundo necesario, porque este sistema económico está esgotado. Se seguimos vivindo no capitalismo, non hai futuro. Peor, non hai presente, porque o que se está atacando nestes tempos non é o futuro, é o presente. Recentemente vimos de sufrir o anuncio dun rescate. Non é rescate, é mentira, é un secuestro. Van a facer aquí, pretenden facer aquí, o mesmo que fixeron en Grecia. Usurpar o poder ao povo, transferilo a outros lugares afastados deles, é dicir, afastar as decisións da xente, porque cantas máis afastadas, menos capacidade de intervención teremos nós nesas decisións. E arruinar a inmensa maioría da poboación para salvar os intereses dunha minoría privilexiada e que ademais son os culpables da crise, como é neste banco, neste caso, os donos dos bancos. Non hai que facer ningún rescate. O que hai que facer é meter aos responsables da crise no cárcere, xuzgalos e meteros no cárcere, porque esta crise ten responsables. E salvar a poboación frente aos bancos, e non a inversa, que é justamente o que se está facendo. Se está transferindo diñeiro público a banca privada, cantidades inxentes. Mirade, desde que comezou a crise, para que se entenda como están facendo toda a operación, desde a Unión Europea se leva transferido a banca privada máis de 2 billóns con B de euros. Máis de 2 billóns de euros. Agora, a banca española solicita da Unión Europea 100.000 millóns de euros máis. Pero que o goberno de Mariano Rajoy, ao pouco de gañar as eleccións, en canto puido comezar a facer as súas políticas destructivas, xa inyectou na banca privada 150.000 millóns de euros. De onde sae ese diñeiro? De todos e todas. Para que iso vaya aí, que ten que pasar? Deteriorar o ensino público, deteriorar a sanidade pública, deteriorar, bueno, prácticamente eliminar os nosos dereitos no traballo. Para que? Para facilitar esa transferencia de rentas da clase traballadora á minoría privilexiada. É dicir, que os que menos temos cada vez teñamos menos e os que máis teñen cada vez teñan máis. E ese é o único objetivo de todas as medidas e políticas que levan anunciando nos anos anteriores e que anuncien nos próximos. Tedes que intentar sempre analizalas desa forma, a quen beneficia e a quen perxudica. A xente se queda sin traballo, a xente se queda sin vivenda e a xente sigue tendo unha hipoteca que pagarlle a un banco. E que pasa co banco? Ao banco se dá dinheiro público. O banco sigue existindo, os que estaban a fronte desas entidades bancarias siguen percibindo remuneracións millonarias e a xente na rúa sin traballo e sin casa. Mirade, Rodrigo Rato gañou o ano pasado 2,34 millóns de euros en retribución fixa, porque aparte esa xente ten retribucións variables en función dos obxectivos que vai conseguindo. 2,34 millóns de euros en retribucións fixas. Ademais, por dimitir, agora, hai pouco, vai cobrar unha indemnización de 1.200.000 euros. Vale, perfecto. Unha indemnización de 1.200.000 euros. E iso que piden o despido libre para nós, claro, non para eles. O total do que gañou o ano pasado máis a indemnización, para que vos facades unha idea,
de como nos están roubando, equivale a máis de 250 anos de traballo dunha persoa mileurista. Unha persoa mileurista, para gañar o que Rodrigo Rato gañou en pouco máis dun ano, tería que traballar máis de 250 anos. Por iso, para que el gañe iso, teñen que sacrificar o presente e o futuro. E teñen que seguir timándonos. E vou parar xa para ser respetuosa co tempo e que logo no coloquio podamos tratar máis tarde. A continuación, o compañeiro do CNT. Sí, hola, son experto. Gracias a todos por convidarnos, a mí e a todos os meus compañeiros. Solo a idea de facer algo así, a verdade, que casi é... Hasta aí un poquinho era sorprendente. Oxe, por sorte, hoxe en día tamén hai que entender que no contexto de crise no que estamos é normal hasta certo punto que a mocidade se faga preguntas que antes non nos facíamos hasta certo punto, hasta que chegábamos a certas idades, non todos, pero sí que había moita xente que non lle preocupaba nada, vamos a dicilo así, hasta que chegaba o momento no que se atopaba nunha situación complicada. A realidade é que é innegable a posibilidade revolucionaria da mocidade. Entendamos que a mesma palabra revolución procede da palabra evolución, e, por lo tanto, calquera unha revolución non é unha evolución que produce un grande cambio na sociedade, e, por lo tanto, é innegable que se ven o feito de ser mozo non se fai ser un revolucionario, ni moito menos. O que sí que é certo é que se non accedes a unha posibilidade evolutiva, é moi difícil que chegues a unha revolución. É dicir, se non acadamos a posibilidade de crear unha nova cultura, vamos a dicirlo así, unha nova cultura revolucionaria, a revolución é imposible. E para crear novas culturas, obviamente, está a mocidade. Para acadar as relacións individuais necesarias para chegar a un acordo colectivo importante, obviamente, tamén é a mocidade a que ten máis capacidades, sobre todo actualmente, coas novas tecnoloxías que non teñen os maiores que todavía non participan delas. Por suposto, todos aqueles maiores que participan delas e que participan da revolución, da creación dun clima da revolución, obviamente, son tan novos como os novos, iso desde logo. O que é innegable tamén é que na situación na que estamos, a revolución social, ata certo punto, é obligatoria. É obrigada. Básicamente porque o capital non só é que leve 200 anos, sino que leva nos últimos 100, 150, sobre todo, crecendo moitísimo, mentre que os dereitos das clases máis baixas, dos traballadores, fundamentalmente, que son os que producen esas riquezas, teñemos en conta que todo o que se produce no mundo producen os traballadores, incluídos eses medios de producción dos que se teñen que apropiar, tamén os producían outros traballadores, polo tanto, todo o que existe no mundo solo poden facer os traballadores, todos os novos de hoxe en día teredes que traballar, excepto o fillo do príncipe e esa xente, claro. Entón, é importante, é moi importante que a mocidade esperte canto antes ante esta realidade. O feito de non espertar leva a que, pois nos últimos 30 anos, por exemplo, estivemos a manternos nos dereitos establecidos e, en canto o capital quiso, como non había unha resposta social, pois foi moi fácil empezar a quitar dereitos. E, de feito, non empezou no 2007 nin no 2009. A realidade é que os dereitos empezaronse a perder xa moito antes. De feito, en 1987 había menos dereitos que en 1981, que xa é tremendo, porque viñamos dunha dictadura relativamente abierta. Entón, entendendo todas estas situacións, é fundamental que a mocidade se plantese esas posibilidades de relacións individuais que levan a acordos colectivos, e eses acordos colectivos veremos que desde a nosa base nunca serán ni moito menos os acordos que les propoñen, os poderosos propoñen. Porque os poderosos, como ben dicía Silvia, o que queren é manter os seus privilexios. Entendemos que o capital o moven eles, o traballo movemos nós, entón por que eles poden seguir mantendo os privilexios? A dúbida está en que tipo de revolución queremos levar a cabo. É dicir, a revolución sendo marxista-leninista ou sendo anarquista, ou como queiramos chamar, é dicir, tirando un pouco para os ideais que queiramos ter, na actualidade a verdade é que é inmediata a necesidade de romper co que xa temos. E o que xa temos é eso, o abuso do capital. É só o feito de organizarse, auto-organizarse principalmente, en contra do capital, é o que máis posibilidades ten de quedar na nosa sociedade. É dicir, é importante ese ideal, pero si queremos alcanzar eses ideais, o que cada cal teña, é fundamental que primeiro
saibamos co que romper. O que romper é máis fácil de dicir un pouco que de facer, non? É dicir, para os traballadores, entendendo que realmente a loita está nos postos de traballo, xa que, como dicíamos, a producción de riqueza depende dos traballadores, a verdade é que acadar actualmente esa loita nos postos de traballo tampouco é tan fácil. Estamos demasiado acostumbrados, en xeral, a que nos organicen, sin ternos a capacidade de organizarnos como sociedade. Entón pensamos que o empresario nos dá o traballo cando o traballo lle damos nos ao empresario, e pensamos que o Estado nos dá os dereitos cando os dereitos os collemos nos do Estado. A realidade é que nunca houbo ningunha soa revolución que se producira nos parlamentos. Non houbo ningún só dereito acadado por ningún traballador, por ningún estudiante que fora no parlamento. A realidade é que foi na loita na rúa e na loita nos postos de traballo, con moita suor, con moita sangue e con moitas morses por parte de traballadores e de estudiantes, como se acadaron algúns dos dereitos que temos hoxe. A verdade é que dicían, non hai moito na televisión, por exemplo, que volvíamos ao século XIX. A realidade non é que volvamos ao século XIX, é moito peor. Porque no século XIX nin o capital nin o Estado podían chegar exactamente onde quixeran. Igual que nós tiñamos unha situación moi complexa, na que realmente vivíamos no esclavismo absoluto, agora pasamos a vivir na servidume, pero temos a desvantaxe de que sempre o capital e o Estado teñen a posibilidad de chegar hasta ti. Teñen a posibilidad de chegar hasta ti con moitos fogos de artificio, con moitas cousas que soan bonitas, con moita palabrería, e chegan sempre ás nosas casas, poden cobrar os nosos impostos, poden facer todo o que queren, pero nos seguimos exactamente igual. Entón a situación non é como no século XIX, é ainda peor en realidade. Porque ademais coñecemos esos dereitos que daquela non se coñecían porque non se puideran obter todavía. E sin embargo non los rouban e ata certo punto nos quedamos na casa un pouco alucinados, pensando, isto é o que ten que ser, non é o que ten que ser. Bueno, a realidade é que nunca é o que ten que ser. O capital fai o que lle dá gana, en vez de non nos organizemos contra o capital, non temos absolutamente nada. O noso futuro está entregado, todo o noso esforzo está entregado ao capital, inda que todavía non empezáramos a traballar. É dicir, antes de empezar a traballar, todo o que se fai, a vosa educación está ata certo punto preparada para que o que aprendades é a baixar as orellas, a escoitar o que di o que está aí arriba, en vez de escoitarvos entre vos. E iso vai a facer que, se non o cambiamos, o capital manteña o seu poder e cada vez se abre. Non sei se queda algún tempo. Sí. Tres minutos. Entón, é fundamental neste aspecto, se o pensades na historia das universidades, por exemplo, xa non vou ao maio dos 68, senón que foi en Francia, senón en moitos lugares do mundo, que ainda podedes ver agora en Chile, que realmente a educación de Chile pasou de ser unha educación estatal dos 70, completamente gratuita para os traballadores, a ser unha educación, obviamente, só para privilexiados, só para os fillos dos privilexiados. De feito, bueno, é verdade que só coa loita estudiantil non se pode acadar a revolución, pero sí que é verdade tamén que sin a loita estudiantil non hai ese cambio de educación para o futuro, para cando sexamos todos traballadores, para cando poidamos entre todos acadar realmente esa revolución que de novos pensamos que o único que hai que facer é romper co que temos, e despois co tempo, xa vos iredes dando conta de que tedes que ir cara a algún lugar, ademais de romper co que tedes. Neste aspecto, as revolucións estudiantís, que quedaron moito na historia, que chamaron moita atención, non chegaron a producir un cambio social. Non chegaron a producir un cambio social porque realmente eran reformas pola educación e despois, unha vez que acabábamos todos de estudiar, pois como que quedaba aí. Era algo para mellorar as nosas condicións como estudiantes, pero como despois non ofrecíamos consecutivo no noso posto de traballo, a realidade é que os novos estudiantes de alí a 10 anos estaban na mesma situación. De feito, bueno, eu recordo estudiando aquí folgas pola subida das tasas, cousa que xa coñeceredes vos, e iso pasa continuamente. É dicir, cada 10 anos, cada 15 anos, como moito, fan máis difícil o acceso aos non privilexiados non só a educación universitaria, sino a educación en xeral. Entón é moi importante tamén que lembredes iso, que unha vez que, ainda que agora esteades loitando polo que tedes que loitar, por suposto, que a cousa non queda aquí, que dicir que ser revolucionario unha vez que empezas, ata certo punto tens que ser revolucionario toda a túa vida. E de feito, todos debíamos serlo, porque a única solución que existe para as clases menos privilexiadas é a revolución. Xa vos digo que no Parlamento non va a cambiar nada,
e que as reformas solo serven precisamente para que eles, os poderosos, poidan manexar un pouco o seu gusto as clases populares. Realmente é para o único para que serven as reformas. E, por suposto, no que dicía Silvia, é moi importante que lembredes iso. Só é cuestión de sumar cartos. Todos os rescates, que parece que hai que agradecerlles aquí a Mariano Rajoy por como sale as cousas na tele, nos medios máis coñecidos e tal. A realidade é que hai que agradecernola a todos os europeos, que somos os que estamos a pagar iso. Pero non só pagamos eses salarios millonarios, sino que despois pagamos os rescates para os que cobran eses salarios millonarios despois de facelo todo mal. E non é que o fagan mal porque sexan uns inútiles. O fan mal porque é o que máis beneficios lles dá. E de feito, neste rescate agora vai a sair dentro de pouco, haberá que ler o comunicado que obriga a España a devolver aos bancos españoles, vamos a dicirlo así, a devolver ese capital que teóricamente nos deixan, que nos devolven neste caso, pero que lles devolven a eles. A realidade é que seguramente nese comunicado toparemos que para cumplir esas expectativas de devolución do crédito, o que vai a haber que facer é botar a todos os traballadores que sobren desas entidades financieras, o cual, por suposto, é a solución que teñen para todo, o recorte e o despido. Así que, polo resto, a revolución está claro que depende un pouco de vos, depende un pouco de nós, depende un pouco de todos, pero temos que pensar nela como algo obrigado, vamos. Boa tarde a todos e a todas, ¿no? Eu son Roy, son traballador do Naval, militante da CUT, bueno, hoxe tocou a min vir aquí a Ourense a expoñer a vosa idea, ¿no?, a mocidade como potencia revolucionaria. Bueno, primeiro tamén agradecervos o convite, ¿no?, e tamén felicitarvos, ¿no?, polo camiño que emprendechedes, ¿no?, pois no peche, e no resto das movilizacións unitarias, como se ve aquí na faixa que temos detrás, ¿no?, que me parece moi interesante. Bueno, dende a Central Unitaria de Traballadores, ¿no?, dende a CUT, tamén facemos un análisis de que a mocidade como potencia revolucionaria non pode ir desligada á clase traballadora, ¿no? Non pode ser a mocidade a que inicie o camiño da revolución. Comparto aí o que decía a compañera da CIGA, ¿no?, un pouco, no sentido de que non podemos desligar a mocidade da propia clase traballadora. Todos somos clase traballadora, ¿no? Entón, bueno, dende a CUT entendemos que agora, ¿no?, pois, o tempo xoga na nosa contra, de todos e todas, da clase traballadora. Entendemos que todo isto nos está chegando a un límite, que temos que organizarnos, porque a realidade témola aí, ¿no? Son reformas, son recortes, son rescates, son secuestros, son intervencións. Entón temos que entender que a mocidade por sí sola pois é complicado arrancar con isto como un segmento, como un sector, que é a mocidade que está precarizada nos centros de estudo e nos centros de traballo, ¿no? Nos temos aí, temos o exemplo das últimas folgas, ¿no?, tanto dado 29 de setembro de 2011, 27 de xaneiro convocada polo sindicalismo nacionalista e anarquista, e a do 29 de marzo. O exemplo está claro, ¿no?, dende que se empezou a folga, dende que se fixo a primeira folga unitaria de todos os sindicatos o 29 de setembro, entendemos que a cousa tomou outro ritmo, ¿no? O 29 de setembro, dende o noso punto de vista, entendemos que Comisións UGT tomou unha postura de conciliación, tendo no goberno o PP, o PSOE, a Zapatero. A cousa evidente, no contexto da mobilización real na rúa, non é atacar a nadie tampouco, é simplemente unha opinión, pero a cousa sí que tomou unha realidade, non? As movilizacións foron increcendo e todo foi nun contexto pois máis de loita e de mobilizar o personal e de que todos temos que poñer o que temos en riba, ¿no? A do 27 de xaneiro, por facer un pouco de cronoloxía, a do 27 de xaneiro, convocada polo sindicalismo nacionalista e anarquista tamén, pois evidentemente creou moitas tensións nos centros de traballo, sobre todo onde traballamos, nos centros de traballo, xenera moitas tensións no sentido de que é difícil explicar, é difícil arrastrar pois esa xente que está noutros contextos. Pero indo máis cercano, ¿no?, pois o 29 de marzo, todos e todas somos conscientes de que a clase traballadora, con obxectivos e con posicións comuns, si realmente queremos e podemos, e queremos movilizarnos, e queremos decirle ao goberno de turno, sea do PSOE, sea do PP, ou o que seña, dame igual, pois que non podemos seguir nesta situación, ¿no? O sea, a realidade témola agora mismo, co que decía antes, co secuestro, coa intervención, co rescate do Estado español,
pero as cousas teñen que mudar, temos que facer que muden, e a mocidade si é un exemplo neste caso para arrastrarnos a todos e a todas, no? A todos os sindicatos, arrastrarnos hacia iso, hacia a movilización permanente e sostida no tempo. Porque dende a CUT tamén entendemos que a movilización permanente e sostida no tempo temos que iniciala en un camiño conxunto, no? Evidentemente, os análisis de cada sindicato son diferentes, as posturas son diferentes, nos entendemos que iso é lexítimo e respetable, pero si o que defendemos é un fronte común de todos e todas, donde todos nos podamos sentir identificados, porque os objetivos non son outros que tumbar as reformas, os rescates, etc. etc. Eu, polo menos, como sindicato, non temos outros objetivos que tumbar as reformas e tumbar os gobernos que veñan, ou que están, ou que virán. E, polo tanto, nos o temos claro, e por diferentes vías, pois estamos intentando a creación dun fronte común, pois que é difícil, a verdad, e por iso aquí o exemplo de Ourense, pois é unha realidade existente que está levando a cabo, e me supoño que moi común. Con moita dialéctica e con moita historia, pero o tema está aquí, no? Que noutras comarcas ou do país pois non se dan estes contentos unidade. Entón, nos pulamos por iso, porque entendemos que se unha folga xeral, se, como da 29 de marzo, se dan un contexto de unidade, se dan un contexto de unidade de acción, que iso non significa, que iso non significa pois, ser amigos, para nada. Pero sí un contexto de unidade de acción onde de verdad podamos tumbar o goberno e tumbar as propostas da patronal, as da Troika, as de Europa e os que nos veña a decir, non? Eu por poñer un exemplo, nos centros de traballo do Metal, do Naval, pois é algo que está moi en riba, non? O tema das reformas e tal, o que pasa é canalizar a movilización. Hai que canalizar a movilización. E todos somos conscientes que unha movilización dende unha perspectiva unitaria, dende unha perspectiva de loita, non de paseos, e de historias e tal, pois bueno, temos exemplo dos mineiros agora mesmo, non? Que están dando a batalla, inda que o teñan todo silenciado nos medios capitalistas, penso que hoxe en día co tema de internet e tal, todos somos moi conscientes que os mineiros están dando unha lección de dignidade e de obreiros, non? E bueno, e pola nosa parte tamén, pois, temos claro o contexto que se dá, temos claro que temos que avanzar hacia camiños conxuntos e hacia a loita, non? Hacia a loita con objetivos, non podemos caernos en historias de personalismo, sin historias sectarias, nin historias, porque é a realidade o que pasa, non? O tema do sectarismo, pois, neste país, que é Galicia, pois está moi metido. Entón, aí a mocidade sí que ten que dar un golpe na mesa, temos que dar un golpe na mesa a mocidade, os traballadores e as traballadoras, pois para que isto se mude a realidade das cousas e avanzar hacia a unidade de acción, que eu digo, volvo a repetir, iso non significa que a unidade sea a solución para todo, porque a unidade non se pode fraguar de un día para outro, a unidade hai que fraguarla tamén nos centros de traballo, contra a patronal, contra o jefe de turno, contra o encargado de turno, o sea, non vale solo en certos momentos. Entón, a mí deste tipo de palestras tamén non me quero estender moito, máis interesante me parece pois, a intervención de todas e todas vos, e bueno, pola miña parte tampouco moito máis que decir, de momento. O compañero de UGT. Bueno, por boas tardes, gracias por darnos aquí a palabra. Un saúdo en nome de UGT Ourense. É un honor estar aquí. É moi estimulante estar nun debate. É un momento moi difícil. Falar de revolución a min, que xa teño os meus anos, ainda me emociona. Permíteme ver, coa experiencia duns anos, de unha perspectiva, como está a situación neste momento, non? Plantexarnos unha revolución neste momento é que, vamos a ver, ou non temos sangre, ou é o que hai que facer, porque o que está pasando é terriblemente injusto. Quenes somos? Hombre, é fácil de ver dende o capitalismo, este último tramo do capitalismo, desde a caída do Muro de Berlín a esta parte, a desigualdade disparouse entre a clase dirigente, os máis ricos e os traballadores. Pero que a crisis económica multiplicou pois esas desigualdades. O sea, eu creo que é fácil de ver cada unha a súa conta, como lle vai, ver a súa familia, como llevan as contas, se ten empleo, se non ten empleo, se ten prestacións, como é o seu salario, e ver como lle vai a outros. Non? Entón,
podríamos decir que hay un 99,9% que nos vai mal. E hai un 0,01% que lleváis moi ben. E incluso que están ganando cartos, especulando a costa do sufrimento da inmensa maioría. Por lo tanto, plantexarse o feito de cambiar ese orden, que é injusto, eu creo que é un deber, é unha obrigación. Decir que é injusto e denunciarlo. Como me tocou falar do último, pues, quizá me permito tamén o feito de coincidir, eu creo que a maioría dos que estamos aquí a intervir, que, decir, que coincidimos na injusticia do que está pasando, que o seguinte paso que estáis facendo vos aquí, que é tomar conciencia, tomaste conciencia do que está pasando. Ademais, a xente máis nova, que neste momento xa con quen se está cebando esta crisis económica. O 50% da xente que está no desempleo son xente nova. Isto é infumable. E acabamos de, estes días falábamos aquí dun rescate, acabamos de rescatar os bancos, pero aquí temos 5 e pico millóns de persoas no desempleo e quen nos vai a rescatar? Nunca é máis prioritario as persoas. Eu creo que estamos falando primeiro as persoas e despois o resto do negocio, non? Que pasa? Que decía, permitidme contar un chiste para desengrasar un pouco. Chegou un tipo a unha taberna, estaba criticando o viño, decía, pero este viño, isto é unha merda, isto. E feito o taberneiro e dixelle, oístes, se queres, indo tiño peor. Estamos nun momento que estamos retrocedendo. Plantexarnos o cambio hacia adiante é moi estimulante, pero pensade ben que vimos nun proceso involucionario. Estamos camiñando como cangrexo cara atrás. O que está pasando é nin máis nin menos que se está desvestindo un santo para vestir outro. O santo que está quedando en pelotas é o dos servicios públicos, o do estado de benestar, é onde se están quitando recursos e aproveitando a crisis económica como justificación, están se tampando os buratos do que causaron outros, que aquí xa no análise que se facía precedente, eu creo que coincidimos todos, que pois esa legislación que había reguladora que impedía que os banqueiros prestasen con alto risco desregulouse, e bueno, oye, aquí se un banqueiro non ten que dar contas do que fai cos seus aforros, os aforradores meten os cartos no banco e non hai nadie que o vigile que faga cos cartos dos aforradores. Entonces, o xogo é moi sencillo. É dicir, xogamos a cara ou cruz. Se sale cara, gana e cobra os beneficios. E se sale cruz, perdes tú e pagas tú. É dicir, se xogo, cojonudo. É dicir, basicamente, o que descubrimos do sistema capitalista neste último tramo é que os beneficios son privados e as perdas son públicas. Este é o este é xogar. É indignante. Eu creo que o que estades aquí e o que estamos aquí coincidimos perfectamente neste tema. Que podemos facer? Pois, efectivamente, organizarse e loitar. A toma de conciencia non vais chegar porque estamos simplemente aquí, porque vamos ter que facer un esforzo. Non nos enfrentamos a nada pequeno, enfrentamos algo bastante grande, con moito poder. Sabedes que os cartos ten influencia, poden comprar influencia, e os moitos cartos poden ter moita influencia, moitísima influencia. Falar de medios de comunicación, falar esta crisis non solamente leva consigo a pérdida da confianza entre os bancos, non se fían entre eles, non se fían os bancos dos outros, hai unha pérdida de confianza, pero tamén entre as persoas. Estamos nunha pérdida de confianza en que nos representa, porque fai todo o contrario do que nos promete. Entón, estamos nunha inmensa situación de deterioro, coa situación do deterioro económico tamén ben aparellado un deterioro político e democrático. A crisis é unha oportunidade tamén para facer esos cambios, efectivamente. Claro que podemos cambiar as cousas. Eu non veño a desanimarvos, senón todo ao contrario, a animarvos. É que podemos facer todo o que nos propoñamos. Podemos facer todo o que nos propoñamos. Sempre cando sepamos que iramos e teñamos o poder para facelo. Eu creo que sabemos como se cambian as cousas, unindonos, movilizándonos. Os traballadores cambiamos as cousas sempre na rúa e nas urnas, con dúas ferramentas moi sencillas, que é a palabra e a razón. Son as ferramentas millores que temos para transformar as cousas. O sistema educativo é un arma. É claro que dice que a compañera que eu son dunha generación no que para chegar á universidade roncaba yo carallo, non dice por aí. É dicir, chegaba á universidade, quen chegaba á universidade. O fillo dun traballador como moito podía ser guardia civil ou cura, pero ir para arriba tiño complicado. E ainda indo á universidade despois, éche moito máis fácil acceder nas relacións sociales que... Isto é así de bien.
Pero nestes momentos, a gravedade da situación é os datos que temos encima da mesa, que son moi testarudos, e que son 5,5 millóns de persoas do desemprego, 1.700.000 familias sin ningún ingreso, o 50% da xente nova no desemprego. Isto temos que cambiar. Como dicía, que vimos retrocedendo, chegará un momento que temos que parar. Para avanzar, primeiro hai que parar esta situación. Temos que parar. E a barreira humana que estamos construindo neste momento, as organizaciones sindicales, é débil, é endeble. Non debíamos perder moito tempo entre nós a plexar. Debíamos de ver que é moito máis importante o que nos une que o que nos separa. E o que nos une é que temos por diante unha difícil situación, pero que eu non teria ningún medo con xente, con conciencia, é que somos os ciudadanos que podemos cambiar cosas. No discurso sempre está, no discurso das forzas involucionistas sempre está que, bueno, non facedes nada, non vades a conseguir nada, sempre está o desánimo, non? E aquí, que vou dicir aquí en Ourense, que o mensaxe que en a buena árbol, como era ese refrán, este que hai que pasar por ali para aquel sitio, para pedir un traballiño, en fin. A libertad e o espacio ganámoslo entre todos. Eu creo que se pode facer. Queríamos animar e dicirvos tamén que, eu creo que falo por UGT, e falo tamén pros compañeros de Comisións, que se non están aquí, que temos unha convocatoria para o día 20 de junio para unha movilización. Nesa que dicía o compañero da movilización sostida no tempo e permanente, estamos nun conflicto que se abriu desde a Folga Xeral de 2010, na que, efectivamente, o goberno de Zapatero, que do día para noite pegou un giro de 180 grados, e donde eu chamolle manquiñismo político, que dicía manquiño, é un señor moi profesional, digo unha cousa e a contraria. Ese giro político que se deu nese ano, desde entonces a política económica ven sendo o recorte e a austeridade. Recorte tras recorte, e que sigue profundizando, pois, na situación de crisis económica, de desempleo, é que temos que parala. E paralo, pois, vai ser que a movilización, cando nos vayamos xuntando, non solamente os que xa vimos saindo á calle, nas dúas folgas, xerais, e na movilización, senón que nos vayamos... E aí, tens un traballo por diante, cada un de vos, non solamente aquí, senón na familia, nos barrios, hai que facer, hai que salir á rúa, e dicirle a xente, oi, mira, espabila, que isto, eu, controme todos os días, podo xe dicir, en alguna empresa chegar, e a xente pensar, coño, pero esta é a reforma laboral, a que te podan despedir así daquela maneira. Isto é, mañá teño que pagar as medicinas, ou pasado a matrícula. É certo, parece que só nos enteramos cando chega. O que acaba de pasar, que hayamos pedido un crédito de 100.000 millóns de euros, porque pedimos un crédito de 100.000 millóns de euros, non nos o regalaron. Pedimos nos un crédito para darlle aos bancos, nos vamos a pagar os intereses, esos bancos non pagan, vamos a pagar nos. Eso é o que pasou. Ora, a brecha vai ser como se chama iso. Entón, iso encima non vai a servir para generar empleo e crecemento económico, porque habría que meter outra cantidad similar para generar actividade económica e empleo. Remato, casi me gustaría máis que escoitar as vosas preguntas e propostas. Como sindicato non temos unha... non damos por feito que sea a xuventude a que teña que fazer a revolución, creemos que a revolución é que falla entre todos, pero sí que é certo que cando eres máis novo tes máis enerxía, máis empuxe para poder facer iso. A mí me agora son que teño uns anos e tal, cando tiña 20 anos pois comía o mundo, agora con máis calma, digamos, ¿no? Está claro que todas as revolucións empezan por a xente xoven e, por outra parte, os obreiros, os sindicatos, aquí temos uns exemplos claros do que poderían ser, non son unhas revolucións, pero do que podía ser, por exemplo, cando foi o tema do Prestix, ca Marea Blanca, que naide se movía, de feito o goberno da época decía que non pasaba nada, que tal, comezou a chegar xente nova a todo, e organizouse todo un movimento que era alucinante. Aí hubo logo que organizarse, pois xa se había parte da xente nova, pois había xente maior, tal, etc. Pero sí que foi a xuventude a que tirou de todo este carro, e non foi a xuventude de un sitio solo, senón que viñeron xente de todas partes para poder...
co 15M máis ou menos pasou o mismo tamén, non? E tamén empezou a xente nova e logo ao final foise unindo todo o mundo e tal. Eu creo que está claro que a xuventude é a que ten a capacidade, se queres, de poder iniciarte como dache todo un pouco máis igual, non? Digamos que os que temos xa uns anos, pois que tes fillos, que tes estás suxeto por unha serie de historias que, en principio, pésate máis a hora de dar o paso adiante para botar xa calle, e cando tes 20 anos, pois iso non o tes. Xa sales e a ver que pasa. Pero tamén non sería xusto que toda a responsabilidade dunha revolución metal recaída na xente xove. Desde o punto de vista anarcosindicalista creemos que a revolución é cousa de todos en todas as esferas. Vindo o caso da intervención esta que nos fixeron, sobredades o poder que ten o goberno, o capitalismo, estamos facendo unha auditoría para saber en realidad a cantidad de cartos que se deben, non sei que tal, pero non se espera iso para pedir o préstamo ese, senón, a que se espera? A que xogue a roxa, porque así desviamos a atención, tal, todas estas cousas están medidas. Temos a religión de sempre por unha parte, o fútbol por outra, ou outros deportes agora, o botellón, se me apurades, tamén sería outro tema. Todo está organizado dunha forma para que non desmotivarnos, digamos, dunha pelexa ou centrarnos nun tema e tal. A revolución en sí non está só na calle, senón que podemos fer a revolución todos os días na nosa propia vida. O Estado e o capitalismo imponnos unha serie, unha forma de vida. Por exemplo, algo moi cotidiano que é comer, ¿no? Que a todos faemos varias veces o día. Cantos comedes carne todos os días? Cantos os días non, pero 4 ou 5 veces a semana. Unha dieta de carne, iso non é normal, nin é lóxico, e fai uns cantos anos nin se daba. A xente comía a carne e naite se morrera de fame. Pero impúxose un modelo productivo baseado no gando, non sei que. Pois esas cousas, todo iso, entón, pois llevo-me a comer carne, neste caso sería consumo o da zona, tal, iso sería unha forma tamén de revolución, non? Como iso, pois, máis cousas. Bueno, vou xa deixarvos esas preguntas que creades oportunas, e xa está.